A todas, a todos, aos que nos están seguindo en streaming. En primeiro lugar, gustaríame en este caso pois presentar a directora médica de HM Hospitais de Galicia, a doutora Pilar Múgica, e tamén pois o director de Relacións Institucionais e Proxectos Estratéxicos de HM Hospitales en Galicia, Rafael Silva, e aquí á miña dereita pois o xerente de TUSA, José Ramón Mosquera. Eu sin máis voulle ceder neste caso pois a palabra pois a eles, pero sí que me gustaría, pois neste caso, porque consideramos que é un proxecto bonito, o día que mantivemos esa conversa, primeiro por teléfono, despois nos reunimos, neste caso, pois nas instalacións de Tusa, nas oficinas de Tusas, pois neste caso nos pareceu pois algo moi interesante e moi bonito. Quedamos pois que íbamos falar obviamente con todos os traballadores e imos pois a explicar pois polo miúdo pois ese proxecto de os minutos da vida, non? Sin máis, voulle ceder a palabra, sin antes pois agradecerlle obviamente pois que se lembraran de nós. É algo que se está implantado nunha cidade cercana como é de León, e creemos que pois que é o que digo, non? Pois un proxecto bonito e que tuvo pois unha gran acollida neste caso por parte de todos os traballadores de Tusa, porque queiramos ou non, Santiago pois é unha cidade pois que recibe visitantes, recibe moito cidadán no día a día, e coidamos pois que é unha labor pois importante e unha actividade máis, neste caso pois de formación que van a ter pois os traballadores de Tusa. Máis? Gracias, Gonzalo. Gracias, José Ramón. É un placer estar aquí na vosa casa, que tamén é un pouco a nosa. Aquí estamos encantados de estar aquí. A verdad é que gustoume cuando falamos nas oficinas de Tusa, previamente por teléfono, a verdad é que foi aceptada inmediatamente esta acción, esta situación que vamos de formación pos empleados de Tusa, en definitiva, que poden nun momento determinado salvar unha vida, e eso non ten precio. Despois, a doutora Múgica dirá como se instrumentaliza o proxecto que vamos a facer, pero para nós é unha gran ledicia colaborar con entidade pública como é o Concello de Santiago. Nos, na Rosaleda, na HM Rosaleda, vimos facendo distintas accións, esta é unha delas. A Rosaleda sempre tivo unha relación moi importante coa Sociedade de Santiago, con distintos proxectos. Estamos a profundizar neles, e todo o que sexa salvar, facer e sumar pa que Santiago sexa un poquiño mellor, un poquiño, xa algo que nos interesa a todos os que vivimos aquí, os que, aínda que non nacemos aquí, nos consideramos que esta é a nosa cidade, e a verdad é que creo que esta colaboración será por moito tempo, e oxalá nunca faga falta para que unha persona a poña en práctica, pero si ten que poñer en práctica, sin duda alguna, que teña un bo resultado. Deixo a Pilar, que seguro que nos contará por detalle o que vai, como vai ser o tema. Buenos días a todos. Pues un poco lo que os comentaba Rafael, ¿no? Este proyecto que hemos llamado los Minutos de la Vida, consistirá en una serie de cursos que serán impartidos por un instructor de apoyo vital básico a todos los controladores de la Hora de Santiago y que versará o consistirá en la formación en tres áreas, que son la reanimación cardiopulmonar básica, que es el modo de actuar de forma correcta ante una situación de parada cardiorrespiratoria, también cómo actuar ante un atragantamiento, enseñándoles a realizar la maniobra de Heimlich y en cómo colocar a los pacientes que hayan tenido una pérdida de conocimiento en la posición de seguridad básica. Estas tres maniobras no pretenden en ningún caso sustituir a los servicios de emergencia, ni muchísimo menos, al revés, pero sí de alguna manera ser un apoyo, ser una primera asistencia que sabemos que salva vidas y Preparar al paciente para que cuando estos servicios de emergencia lleguen estén en las mejores condiciones y en la mejor situación posible. Si hablamos de la parada cardiorrespiratoria y de la reanimación cardiopulmonar básica, es de todo sabido que en esos primeros minutos una correcta reanimación cardiopulmonar básica realizado por cualquier ciudadano, y en este caso los controladores de la hora están todo el día en la calle y son una buena posibilidad para ayudarnos. Son básicos no solamente en salvar esa vida, sino en que esa vida que se salva no arrastre o no lleve, no tenga ninguna complicación fundamentalmente desde el aspecto neurológico, ¿no? Con lo cual es importantísimo. Si hablamos de la maniobra de Heimlich y de los atragantamientos, los servicios de emergencia que funcionan maravillosamente bien no llegan. Es como estas dos son temas de minutos, ¿vale? Con lo cual es perfectamente demostrado que una correcta maniobra de Heimlich evita el ahogamiento en un atragantamiento, ¿vale? Con lo cual esa será otra de las formaciones que reciban. Y por último, bueno, cómo proteger y cómo tratar a los pacientes ante diferentes otras emergencias, como son las pérdidas de conocimiento, colocándolo en posición de seguridad, pues para que tampoco se ahogue al final con la base de la lengua ni con otros problemas que ocurren en pacientes que tienen pérdidas de conocimiento no previstas. Y poco más, que esperamos que esta sea la primera de un montón de formaciones más, que es un placer colaborar con toda la ciudadanía y con el Ayuntamiento de Santiago en medidas y en acciones como esta, que siempre redundan en beneficio de todos nosotros, que al final todos somos ciudadanos, todos vamos por la calle y todos estamos sujetos de alguna manera en algún momento de nuestra vida de tener un evento para el cual vamos a necesitar ayuda. Nada más. A mí gustaríame saber si temos algún dato de cantos problemas deste tipo se producen na cidade de Santiago ou se hai algún reconto, bueno, pois, de emerxencias deste tipo que se atenden. Nosotros no sé si desde el ayuntamiento habría que hablar seguramente con el Sergas y con el 061 para ver el nivel de asistencias, con los servicios de emergencia extrahospitalarios para saber el número de casos. Existen y la probabilidad existen y salvar una vida es suficientemente importante como para que todos los ciudadanos debiéramos estar formados de alguna manera en determinadas técnicas de resucitación cardiopulmonar y en determinadas técnicas de asistencia a emergencias básicas, tanto para ayudar como para no generar más daño. A veces con la intención de ayudar, si no tenemos los conocimientos suficientes y las habilidades suficientes, podemos generar el efecto contrario. Esto es algo que sí que está demostrado, pero el dato no lo tenemos. No, desde el ayuntamiento tampoco. Sí, además eso, lo que comentaba, ¿no? En este caso la doctora Pilar, que son momentos además de nervios, de tensión, por eso es importante en este caso pues, esa formación, sobre todo para que eso, si en este caso pues los trabajadores de los controladores de la hora que están, como bien decíamos, casi todo el día en la calle, estamos hablando de una ciudad que acoge pues a mucho turista, a mucho trabajador pues que viene todos los días, y yo soy de los que digo, estando además en el cargo en el que estoy dentro de la... Dicen, ah, malo será, no pasa nada, no desgraciadamente siempre suele haber algún caso y siempre pasan cosas, ¿no? Entonces, pues es importante eso, pues que la gente pues esté lo mejor formada posible para poder dar pues esa atención lo más rápida posible y que con eso pues que se puedan salvar obviamente vidas. Sí que conocemos todos, supongo que en nuestra vida cotidiana, o mejor alguna casuística, yo me estoy recordando pues ahora de un caso además muy cercano, además su marido, profesional de la medicina, médico, se puso tan nervioso y suerte que había en ese caso, en ese restaurante, pues otro profesional y le pudieron hacer la maniobra, por si no, pues se atragantaba. Pero bueno, entonces siempre es bueno, igual que ocurre en el restaurante, pues puede ocurrir también pues, sí, en el día a día, en la calle, ¿no? No sé si apuntaba ahora la directora, no sé si se podría, bueno, pues hacer algún tipo de curso masivo ya en abierto, no solo a los controladores ahora, sino a toda la ciudadanía, bueno, pues para convertir esos minutos de la vida en horas de la vida. Bueno, vamos a iniciar en sí, de momento, pues esta actividad, ir. Paso a paso, ojalá pues que más colectivos, en este caso, digo yo, después del Ayuntamiento de Santiago, pues una vez pues vean que se está haciendo a través de TUSA, pues que se pueda hacer también, no sé, estoy pensando, pues en este caso, aunque los miembros de Protección Civil ya algunos saben, no todos, estoy pensando también, por ejemplo, en trabajadores de Incolsa, que realmente pues también allí pues se acerca pues mucho peregrino, y que podamos abrir pues este abanico de colaboración y que puedan ser también formados. Bueno, estamos en la semana de fiestas, quería preguntarlle si hai un dispositivo pensado, bueno, pois para regular tamén a afluencia de persoas os concertos, para que isto non se converta no Couto de Ourense. Agardemos que non? En sí xa mantivemos pois a semana pasada pois unha reunión en sí de seguridade, tanto ca, neste caso ca produción, Policía Nacional, Protección Civil, Policía Local, e obviamente para ter eso controlado, non? Chegará un momento, agardemos que non teñamos pois ningún problema como aconteceu no Couto. Estamos falando aquí dunha praza do Obradoiro que é unha praza grande, sobre todo pensando nese concerto da orquesta a París, que en sí o que albergará, supoñemos, pois maior número de afluencia, pero en sí xa temos pois prevista pois esa, neste caso, pois obviamente se hai que cortar incluso algunha rúa, pois eso xa está totalmente previsto. Haberá restriccións de aforo ou se podría limitar incluso? Se podría limitar no momento que se vexa que xa o aforo está completo, obviamente, pois se tería que pechar, está claro. Non é deixar entrar, non? Neste caso sí que está previsto, xa digo, dende a semana pasada que mantivemos pois esas xuntanzas de seguridade. Despois, sobre outro tema, sobre as obras de Concheiros, onte o alcalde confirmou que o carril estaba pensado para ser de sentido único, finalmente de doble sentido, porque así o pediron tamén os veciños. Por que non se ampliou ese carril? Vamos a ver, en sí o que se estuvo facendo a semana pasada foi as distintas probas, ademais se fixeron pola mañán, sei que parece ser que xeraron bastante expectación, non? Nós estivemos aí, xeraron bastante expectación, hai que dicir que realmente os autobuses poden pasar, e sí que era un compromiso neste caso por este goberno de que, como así había tamén a petición por parte da veciñanza de que querían os dous carriles, pois así se fixo, para que realmente puderan pasar, pois neste caso os autobuses. Isto que vai xenerar, obviamente, que van ter que pasar despacio, que se vai a pacificar o tráfico, que a circulación obviamente por aí vai ser lenta, pero en sí un pouco o que tenden, pois neste caso, pois todas as cidades, non? Poñer esos atrancos, neste caso quen emprega o seu vehículo privado, para que sexan espacios de convivencia e que poidan circular, neste caso, pois peatóns como tamén pois os vehículos. Pero existen outros mecanismos para reducir esa velocidade, non sei, tamén está o responsable de Tusa, non sei se tería sido máis, non sei se inteligente, pero máis eficaz ter ampliado un pouco máis esa calzada. Aí, un departamento que non nos compete neste caso a nós, nós o que co que hai actualmente, a circulación vai a ser de dobre carril, que é un pouco o que dicía antes, non? Aí se fixo a proba realmente dos autobuses, había un atranco diante da curva diante duns dos bares da zona, pero tamén volvemos a dicir que alí estaban colocados os colectores, que realmente esos colectores alí non van a estar, que se van a ser retirados, porque aí son os colectores soterrados, igual que pasa noutras zonas da cidade, non? A circulación faise lenta, además hai un grado de visibilidade importante cando teñen que cruzar pois os autobuses, si ven un, o outro terá que esperar, igual que se fai en outras zonas, agardemos pois que todo fluya ca maior das normalidades. O seu departamento ou vostede mismo trasladoulle en algún momento ao departamento de Obras que se estudara ampliar un pouco ese carril? O meu departamento, dende minuto un e cando se mantiveron as distintas xuntanzas, sempre quixo, e así se lle transmitiu, que tiña que ser de dobre carril. E pediron esa ampliación? Volvo a dicir, nós o que pedimos foi que tiña que ser de dobre carril. Non había vontade de facer ese dobre carril? Eu non falo de vontades, nós trasladamos que obviamente ademais así era unha petición obviamente tamén da veciñanza, o compromiso que dixen antes deste goberno municipal era que tiña que ser de dobre carril. Ok.